Pois por seguir un pouco de orde, pois empezamos pola esquina da esquerda. Desde a palabra a Enrique Costas, de Prolingua. Agora, sí, vai. A ver, de Prolingua, de Cambiar Galicia, de Queremos Galego, isto nas tres. E en todas as que houvese, porque penso que é o momento de arremar o lombo todos e todas. A ver, o nacemento de Prolingua está explicado no noso manifesto fundacional, que podedes ler en 21 idiomas na nosa página web. O noso si é plurilingüismo, e non o do señor Conselleiro de Cultura. Nese manifesto, que se pode ler en xaponés, en chinés, en ruso, en aragonés, en occitano, en euskera, en esloveno, en polaco, en todo o que queirades, en árabe, dicimos ao mundo que a lingua galega é o noso ben máis preciado, e o que nos identifica e o que nos fai estar como galegos no mundo. Grazas a que houve un traballo ininterrompido de moitas xeracións, moitas delas con gran sufrimento persoal, con gran marxinación, e hoxe chegou o galego como chegou aos nosos días. O traballo de todas estas persoas que nos antecederon para que hoxe Galicia sexa unha nación, nacionalidade histórica na Constitución, aínda que se empeñen en referirse sempre como comunidade, nuestra comunidade, la comunidade de regantes, comunidade de montes, comunidade de veciños. Somos unha nacionalidade histórica, que é un eufemismo de nación, e así o recoñece a Constitución. Os diferentes gobernos autonómicos foron pondo os alicerces para a recuperación social da lingua galega, máis teóricos que prácticos, particularmente nos eidos de ensino, administración e medios de comunicación. Prolingua, á vista de que nos novos tempos xa se albiscaba un retroceso brutal da protección da lingua galega, un grupo de persoas acordamos constituir unha plataforma o máis plural posible, o máis apartidaria posible e o máis activa posible. É unha plataforma creada por persoas de moi diversa ideoloxía, nestes momentos somos 2000 persoas, que ten como obxectivo exclusivo a promoción do galego como lingua propia de Galicia e das comarcas extremeiras. É curioso que aquí falen de imposición do galego, non sei canto. Eu animo a toda esta xente que vaya por Cacabelos ou por Navia ou por San Martiño de Trebello e que vexa o que é imposición, onde aínda hoxe hai letreiros nas escolas onde aos nenos se lles recorda está prohibido hablar gallego. Hoxe. Reivindicamos que o galego pase a ter unha presencia normal en ámbitos os que se mantén prácticamente excluído, como a empresa, a xustiza, os servizos públicos e privados, medios de comunicación. En Prolingua coincidimos xente de todo o espectro político galego, desde militantes do Partido Popular ata militantes da FPG, pasando por bastantes militantes socialistas, moitísimo militante nacionalista e, sobre todo, moitísima xente que non ten carné de nada, pero que somos profundamente políticos, porque queremos intervir políticamente e socialmente. Non todos somos mestres ou funcionarios, Aquí hai unhas persoas dunhas 120 profesións diferentes, desde médicos a traballadores do Servizo da Limpeza de Redondela ou de Cangas, ata pastores de Viana do Bolo, mariñeiros de Muxía. Aquí hai xente de toda condición. En función diso, declaramos como obxectivos irrenunciables de Prolingua a totalidade dos contidos da actual Lei de Normalización Lingüística que algúns se empeñan en derrogar ou en baleirar de contidos. E o Plan Xeral de Normalización, que foi o último punto de encontro. Se alguén se perde, se dous amigos se perden por un camiño, para volverse a encontrar teñen que volver ao último punto no que se viron. Neste caso foi o Plan Xeral de Normalización do ano 2004, que foi aprobado por unanimidade. Estamos nun Estado de Dereito e como cidadáns e cidadás exiximos que se cumpra de xeito pleno a legislación existente en materia lingüística, que ata agora o seu cumprimento foi bastante laxo. Asemais, exiximos que non se leve a cabo ningunha medida legislativa que supoña perda de dereitos por parte dos galegos e das galegas a usarmos e coñecermos a lingua galega e a facermos dela o noso sinal de identidade. Vou enumerar unha serie de detalles, de pasos atrás, que o secretario xeral actual non me soubo decir un só paso adiante no último congreso que houve de Colingua aquí en Vigo. Modificación do decreto infantil, modificación da Lei da Función Pública, artigo 35, ameazas aos concellos, teño a carta, desde a Dirección Xeral de Administración Pública a aqueles concellos que fixesen exame de galego para o acceso aos funcionarios.
Distinta consideración de galego e castelán nas probas de acceso aos Sergas, versión galega, versión castelán, a versión galega de traductor automático, xa sabemos o que pasa cos traductores automáticos, e unha lenda que pon abaixo, en caso de dúbida, prevalece a versión en castelán. Estáse dicindo aos opositores, ide polo castelán que non tedes problemas. Supresión da proba de galego para as prazas docentes, supresión da proba de galego para a administración, ausencia de programas infantís en galego na TVG, ou subtitulados en inglés para que aprendan inglés. Presenza cada vez maior do castelán na TVG e dun peor galego na TVG. En castelán vemos, hai programas enteiros, hai un programa os luns a noite, non me acordo que, un programa que así de, bueno, que toda a xente que intervén en castelán. Práctica desaparición do galego na Escola Galega de Administración Pública, isto é gravísimo. Práctica desaparición. De feito, foi o conselleiro actual, Rueda Valenzuela, conselleiro de Presidencia, quen dixo hai que meter el castellano máis porque estamos discriminando el castellano en la EGAP. Discriminar o castellano en la EGAP significa marxinar e recluir totalmente o galego a catro cousiñas litúrxicas. Destrozo da toponimia. Non hai ni unha soa medida de avance do galego. Son todo medidas de retroceso. Sinais que o PP lle envía á sociedade de que o galego ahora xa non vale, que non é necesario sabelo, aprendelo, que é un adorno prescindible. Fixadevos, nas oposicións do ano pasado, en que xa non pedían o galego nas oposicións de ensino, nas anteriores, nas do 2008, nas de inglés, nas oposicións de profesor de inglés de medias, tocaban a unha praza por cada 20 opositores. Nas do ano pasado, na que xa se fixo a operación chamada, non? Aquí ya non exigimos el gallego, unha praza por cada 130 opositores. Mesmo a xente que fala castelán en Galicia, se fose lista e intelixente e mirase polo seu, estaría de acordo en que hai que pedir o galego. Porque se ides a opositar a Andalucía ou se ides a opositar a Extremadura, non hai, claro, non teñen lingua distinta do castelán, pero vamos pedir unha proba de cultura andaluza e de cultura extremeña, que é bastante máis dura que aquí a proba de lingua galega. Funcionamento de Prolingua a base de apouche persoal, aquí apouchamos cartos todo o mundo, e sangrado de amigos e amigas. Facemos bonos, non pedimos unha subvención, unha soa subvención, vivimos do que podemos dar, do que nos podemos dar. Nunca pediremos subvencións para non depender de ninguén. Establecemos como único requisito para formar parte de Prolingua a intención de comprometerse na defensa da lingua galega e na promoción do seu uso en todos os ámbitos, tanto públicos como privados. Somos unha plataforma partidaria plural, xa vos dixen, os membros de Prolingua son a título individual. Noutras plataformas, hai organizacións que entran nas plataformas, aquí non. Aquí só se pode entrar persoa a persoa. Somos os galegos, cada un de nós, a título individual, os que formamos parte de Prolingua. Promoveremos todo tipo de accións e, de feito, estamos promovendo encamiñadas á constitución destes obxectivos, que son obxectivos común coas outras plataformas. Prolingua nunca se sumará como tal Prolingua a ningunha acción allea. Ahora, os membros de Prolingua somos libres sempre para ir a onde nos dé a gana. E, de feito, casi todos os membros de Prolingua, ou todos, incluso militantes do Partido Popular, estivemos en todas as manifestacións que convocou Queremos Galego. Pero, como tal Prolingua non. Como persoas individuais, imos a onde nos dé a gana. Que fixemos ata agora e que estamos facendo? En que estamos metidos? Soavos este libro, as 55 mentiras sobre a lingua galega, que presentamos o 5 de febreiro, en 69 localidades de todo o mundo, o mesmo día, a mesma hora. Foi unha acción un pouco espectacular, pero sobre todo foi unha acción moi ilusionante. Interviñeron nas presentacións máis de 5.000 persoas. Presentaron o libro máis de 200 persoas. Era emocionante como cando chegaban os datos, Vilafranca do Bierzo, 120 persoas na presentación, Vilalba, 200 persoas, máis que cando iba don Manuel a dar mítins con empanada e todo. Pero en Vilalba, quen estaba na mesa presentando o libro? Un diputado do PP, un diputado provincial do PSOE, 2 militantes do Bloque e un xuíz. Ou todos ou ningún. E aí estamos, temos que ser a forza de todos, non podemos excluir a ninguén. Non podemos excluir a ninguén que queira o idioma. E digo vos, por experiencia, que hai xente no PP a que lle doe o idioma, a que lle doe o que están facendo. O que pasa é que aínda non asoman a cabeza. Pero hai bastante xente